Ola, que tal? Moi boa tarde, querida xentiña. De polo mundo adiante. Estoume propoñendo facer un pouco purín de bardana, así que, se queredes ver como se fai, invítovos a pasar hasta a cociña. Ter sempre algún tipo de purín así en reserva, pois é un sistema moi socorrido para axudar a fertilizar algunha zona ou algunha planta que vemos que o vai necesitando ao largo do ano. Hai distintos tipos de puríns, pódense facer de moitas plantas, pero os máis comuns son os de ortiga, os de bardana e os de consuelda. Aínda que eu teño feito tamén de outras ervas. Cada purín, o sea, de cada planta, vale para xertas cousas. Algúns son máis específicos para unhas cousas e outros son pois para outras. Por si alguén non distingue ben a bardana da consuelda, porque hai xente que as confunde, antes de nada voulas enseñar, tanto a bardana como a consuelda, como as ortigas tamén. Son plantas que nacen de maneira silvestre polas beiras dos camiños, pero eu como as usaba aquí na horta, o que fixen foi trelas para aquí, para a horta. Teño das dúas. Fixen un huequiño, a verdad que a consuelda hai que ter cuidado porque pode arar, entón hai que estar pendiente para arrancar as cousas pequeniñas que van nascendo. A bardana é unha planta que ocupa bastante, porque ao mellor na beira dos camiños ten unhas dimensións, pero ao traela para aquí para a horta vese que lle gusta moito o sitio e as súas follas son o triple de grandes que en calquer outro sitio, así que se decidides traela para a vosa horta, facedelle un sitio. É moi bonita, son dúas plantas moi chulas. A consuelda é unha planta que gracias ás súas profundísimas raíces é capaz de atraer nutrientes que son pois inalcansables para outras plantas e de traelas hasta as súas follas. Eso é unha planta que está repleta de nitrógeno, fósforo e potasio. Por iso se fai tan boa para ter na horta e para facer puríns. As follas da consuelda son así con esta fasquía, son dereitiñas, largas, afiladas e delgadiñas así. Teñen moito pelo. A parte de arriba fai como se fora unha campanilla e bota estas flores que son como violetas. Sin embargo, a bardana é unha planta que ten a folla como máis redondeada. Nos lados sempre fai así como se fora unha falda de unha bailarina. As flores da bardana son como se foran unhas boliñas que teñen como uns pinchos, aínda que tamén as súas flores son como violetas, parecese máis como a uns pequenos cardos. O purín de bardana é mellor facelo antes de que bote as flores, antes de que empece incluso a espigar, a botar así estes tallos largos, que o que quere a planta é botar as flores. Nós queremos que todos os nutrientes que foi capaz de conseguir da terra e concentralos nas follas se queden aí. Se deixamos que a planta floresa, vai a gastar parte da súa energía nas flores e nas sementes. Serviríanos toda a planta, desde os tallos, as follas e incluso as raíces, se lles queredes aproveitar. O que pasa que eu deixo a quedar aí, en uns meses volveme a rebrotar, por se me fixera outra vez falta. Vámola quitando toda e vámola poñendo en un capacho. A medida para facer puríns que eu sepa fanse todos igual. É 1 kilo de verde, o sea, da folla que escollades para facer o purín que vos faga falta, 10 litros de agua. Eu ora fago xa a ollo de bo cubero, así. Este é un capacho normal, dos negros, e o que fago é enchelo de follas e apretar un pouquiño hasta que ofreza esta resistencia, que cando aprete queden como 10 centímetros así a derriba, e agora o que fago é enchelo de agua, porque xa lle teño así a medida colleita. E que vos iba a dicir? Quédame aquí aínda un montón de bardana,
Si decidides traela para a horta e poñela na horta, a que vos sobre non a deixedes aí, porque como empece a botar as flores, e as flores, cada flor destas ten como 500 millones de sementes, vai vos a nacer por toda a horta. Entón o mellor é que antes de que bote as flores, cortala. Pero sigue sendo un excelente fertilizante. Entón, podémola botar á composteira, que lle vai axudar moitísimo, e soledes poñer acolchado. Esta é unha boa maneira tamén. Picadela moi finiña e usádelo como acolchado. A este capacho ora hai que buscar un sitiño para que estea quieto aí durante 8, 10 ou 12 días, depende se o facemos no verán ou se o facemos no inverno. E se fai calor, evidentemente vai a fermentar antes, pero temos que buscar un sitio donde non lle dea moito o sol. Inda que lle dé un pouquiño non pasa nada, pero se lle vai a estar dando o sol todo o día vai a facer como outro tipo de fermentación. E nós queremos que fermenten as follas na agua pouco a pouco, non que pudra a agua. Eu vou non poñer aquí ao ladiño das composteiras de miñocas e á sombra deste árbol. Agora o que hai que facer é encher o capacho de agua. Cando queden así, como 10 centímetros para a beira da riba, por encher, xa estaría. E agora este capacho témolo que tapar. É importante tapalo porque isto vai a facer dentro de 2 días ou así, vai a empezar a fermentar, e para que non atraia mosquitos e moscas e así, é mellor tapalo. Eu tapo con un capacho que é un pouquiño máis grande do diámetro deste, e así podo tapalo metendo un en dentro do outro. A partir do segundo día vades a notar que todas as follas e todo o que lle botastedes vai como a subir para a parte de arriba, porque vai a empezar a fermentar e as burbujas van a facer que todo o vegetal flote. Entón, é moi importante remexelo unha vez ao día ou dúas, porque senón vai a formar como unha tapa na parte de arriba e o que vai a facer é, en vez de fermentar, van a pudrir. Eu xa tiño aquí este pau para axudarme a remexer. E vedes como está todo como flotando na parte de arriba. E o pau, axudámonos así do pau, e mirade, a parte de arriba está como verde claro, e vedes abaixo xa ten outro color totalmente diferente. E máis fai como esta especie de burbuja, vedes? Este é de que está empezando xa a fermentar. Entón hai que dar volta de baixo para arriba, así. E volvémolo a tapar porque non queremos que veñan. Esta fermentación vai a atraer moitos bichos, lesmas e así. Entón, para que non veña ningún individuo deses, tapámolo. Hai que estar a remexelo cada día, pois depende do calor que faja, porque a temperatura vai a determinar tamén a velocidade de fermentación. Se fai calor, ao mellor en 7 ou 8 días está listo, pero tamén pode tardar en facerse o doble, 15 días ou así. Despois de 8 días, isto xa está listo para colar. Bueno, xa estaba listo onte, pero non tuve tempo a colalo. Hoxe é o día número 8 e vou vos enseñar como está. Vedes que mermou moitísimo as plantas que lle botín, que non están xa nin na mitad, porque xa se desfixo bastante. Os puríns, uns máis que outros, pero bueno, por norma general teñen un cheiro, non sei se decir desagradable, bueno, cheira a un fermento, pero non pode cheirar asquerosamente mal, porque se pasa iso é porque te pasastes de fermentación e iso empezou a pudrir.
Entón, por norma general, no verán, de que empece a fermentar, iso é cando empeces a remeser que se besan esas burbujas que parece como gaseosa, no verán con 3 ou 4 días fermentando de sobra. Xa lle hai que quitar todos os restos e colalo, para que deixe de fermentar. E no inverno, de que empece a fermentación, pois 5, 6 ou 7 días, máis tampouco. Sempre con cousas millor de plástico, un colador destes así grandes, e vámoslo colando. E agora vou no volver a colar. Salavín o colador e poño en un segundo cacharro e volvo a colalo por se lle quedara algo. E agora, para gardalo, sempre ten que ser unha botella que non sexa transparente. Mellor así destas opacas, para poder almacenalo. Quero dicir, se o vas a usar, pois non fai falta gardalo na botella. Eu vou a utilizar agora e vou a gardar un pouquiño para ter para dentro de un par de meses ou así poder volver a botarlle. E vou a acabar de colar este. Unha garrafa para almacenar, para cando me faga falta nos próximos meses. Este caldeiriño que vou usar ahora mismo en todos os frutales e en casi todas as plantas da horta. E isto é o que quedou. Se recordades o primeiro día, estaba o capacho por aquí cheo. E iso foi todo o que mermou. Isto directo para o compost. É onde mellor está. E agora vamos a contar un pouquiño para que se use este purín. Reforza as defensas naturales que ten unha planta, o sea, que a fortalece en períodos de trasplante ou de poda, ou, por exemplo, cando están os frutales cargadiños de fruta. Tamén é unha axuda extra. Tamén se pode usar como fungicida contra o mildio, pero é preventivo. Despois, a hora de curarse é máis complicado, pero como preventivo é moi bo, tanto para as patatas como para os tomates e as calabazas. Pero non vos confundades, non é un abono, o sea, non vai a alimentar a planta, vai a fertilizar, o sea, axudarlle a que estea máis fuerte para enfrentarse ás enfermedades que lle podan vir. E agora vou vos a facer como un repaso para que vos sala perfectamente ben. A agua que vayades a utilizar ten que ser libre de cloro. E incluso se é unha agua que ten moito cal, podedelo corregir con un pouquiño de ceniza de madeira. O cacharro que vayades a usar ten que ser de plástico, bueno, mellor de plástico, porque algúns metales interfieren na fermentación, así que mellor sempre un capacho. É sobredimensionado, o sea que si queres facer, por exemplo, 20 litros, que o cacharro sexa de 30, que teña holgura bastante para poder remeser que teña libre fermentación. Sempre que o vayades a remeser, ten que ser cun un pau, mellor cun un pau de madeira ou cunha cana. Este purín pódese botar tanto de forma foliar como no riego. Se o usades de forma foliar, hai no que colar un pouquiño máis, con outro tipo de colador. Pero queda tan limpo que perde un pouquiño a súa eficacia. O sea que co colador que colín eu, se é para regar, vai máis que sobrado. Colar hai no que colar, porque senón poden ir restos de follas e pode seguir fermentando, e iso vai a provocar unha pudrición, pero colalo tampouco moito non, porque perde eficacia. Recordade que é 1 kilo de follas, as que escollades, os puríns fanse todos igual, 1 kilo de follas, 10 litros de agua. Nunca mezcledes plantas distintas para fermentar, porque cada planta fermenta a súa velocidade.
e non vades a conseguir o efecto deseado. É mellor facer varias fermentacións e cada unha ca súa planta e despois a hora de aplicalo sí que o podedes mezclar. Lembrade tamén que a máis temperatura, menos tempo de fermentación. Cando o poñades a fermentar, non lle pode dar o sol. Non pode estar en un sitio moi quente, como, non sei, por exemplo, un fallado ou un jalpón que lle dea todo o día o sol, nin estar en un sitio moi frío, non sei, como, non sei, unha bodega ou algo así. Millor é o aire libre, pero donde non lle dé o sol. Hai no que tapar, pero non pode ser de unha maneira hermética. Non pensedes ao millor en un cacharro destes grandísimos de pintura e poñerlle a tapa porque pecha ben e así non entran bichos. Tampouco non funciona así, porque o fermentado fai como provoca uns gases, ten que haber intercambio de gases, o sea, que hai no que tapar, pero non pode ser de xeito hermético. Hai no que remexer cada día é a poder ser 2 veces ao día. Canto máis se remesa, mellor. Tendesvos que ir fijando nas burbujas. Cando faja como unha especie de burbuja como de gaseosa, cando vades a remexer, tendes que parar a fermentación antes de que empece a pudrir. Os purins, aínda que hai xente que di que duran un ano ou así, eu non vexo a necesidade tampouco de guardar un purín durante un ano, porque, non sei, será por ervas nunha horta, quero dicir, podelo facer máis a menudo. O ideal é que che dure 2 ou 3 meses, e cando volvas a necesitar, volves a facer outro. O cacharro no que o gardedes ten que ser de plástico e ten que ter unha tapa hermética, claro, pero de vez en cando pode ser que lle vai algunha impureza, o colalo aínda así, poden ir algunha impureza, de feito vai a facer un pouso abaixo, e pode ser que exija un pouquiño a fermentación, despois de colalo. Tendesvos que fijar no voso cacharro, e nos primeiros días, nos primeiros 15 ou 20 días, si vedes que se abomba, porque sigue criando gas, porque sigue fermentando, eso non pasa nada, Sacades así un pouquiño a tapa, solta, libera o gas, volvedela a pechar e xa está. Xa sabedes, o de bardana, como vos dixen, para períodos como que necesita un pouco máis de energía a planta. Cando se trasplanta, ou cando se poda, por exemplo, ou ao largo da vida da planta cando está, digamos, como traballando máis, cando está aí madurando frutos e así, tamén se lle pode botar. Pero, ollo, é moi importante isto para calquera tipo de purín, de abono ou de fertilizante que lle vallades a botar a calquera planta. Non podedes botarlle ningún produto no suelo, estou me referindo a regar, cando a terra está en período de sequía, porque podedes queimar a planta. Unha planta que ten a terra totalmente seca e lle botades o purín, aínda que estea ben rebaixado, vai a absorber toda esa agua, entón vai a ser como moi concentrado. O mellor é regar e o día seguinte abonar, botarllo, ou regar e despois botarllo. Todos os purins non se poden usar puros, hai nos que rebaixar sempre con agua. Este de bardana, si é para regar, serían 2 partes de agua, imaginémonos que vamos a facer 1 litro. Bueno, pois serían 200 mililitros de purín e 800 de agua. Eso para regar. E para pulverizar sería a mitad ou un pouquiño menos. Por exemplo, queremos facer 1 litro, pois serían 100 mililitros de purín e 900 mililitros de agua. Eso para pulverizar nas follas, que tamén é un xeito de fertilizar e de abonar as plantas. Por exemplo, aos árboles frutales podeselle botar 3 veces ao ano, ou 4, e as plantas que son como máis activas, que duran menos, non? Tipo, non sei, os repolos, os tomates, os calabasíns e así, podeselle aplicar cada 15 ou 20 días. E calquera purín ten o sea, o olor que ten non pode ser nauseabundo, non pode ser super desagradable. Ten que ser un olor, pois, non sei o que é, a purín, a un fermentado, pero non pode ser super desagradable, porque se pasou eso, pasouse de voltas, pasouse de días a fermentación e está podre. En ese caso, se vos cheira moi mal o purín, eu botaría todo na composteira e volvería a empezar outra vez, porque corremos o riesgo de
de botarlle á terra algúns patógenos ou algunha enfermedad ou de favorecer fungos ou algo así. Entón, casi mellor prevenir. Non se me ocurren moitas cousas máis que contarvos, aínda que seguro que se me olvidaron bastantes, hame de acordar despois. Pero se vos quedou algunha dúda, preguntádema nos comentarios que vos hei de responder. Si me queredes axudar co canal e vos gustou este vídeo, agradeceríavos moitísimo que o compartirades, que lle derades a like, e se aínda non estades suscritas, suscribídevos, porque é un xeito de me axudar que a vos non vos costa nada e para min, pois, é moi importante. Non sei, nada máis. Coidádevos, portádevos ben e sede felices.